Nova localización para as atraccións das festas de Ribeira. Barállase instalalas na estrada do Malecón, logo de que o Concello recibira unha nova multa de portos polos festexos do 2024. As atraccións das festas do verán de Ribeira poderán cambiar de localización este ano. A súa instalación volve a estar no foco polas restriccións de Portos de Galicia nos lugares autorizados, polo que é moi probable que este ano mude a súa localización. Tamén polas multas que recibiu o Concello polas celebracións do pasado 2024. Entramos no Concello, en Ribeira se está aplicando de forma estrita por parte de Portos unha normativa que hasta agora non se acordaron nunca de aplicar, entonces se está dicindo que o que é unha zona roja non se permite o montaxe de atraccións de feira. Polo tanto, o ano pasado, que en principio tiñamos unha autorización verbal pola parte de Portos, se fixo unha liquidación parcial e unha sanción por unha ocupación do que sería a zona do recheo. As cantidades superaban en total os 50.000 euros e, polo tanto, o Concello non pode estar pagando estas cantidades anualmente, porque ademais aumentan exponencialmente pola reincidencia se fixéramos este ano o mismo. Agora o Concello está a negociar cos feriantes para atopar unha localización axeitada e hai unha proposta que está a destacar. A zona da valla do Malecón hacia dentro, a ocupación da feira, estendela un pouco máis ao longo, e desa forma conseguir facela nunha zona na que Portos en principio non debería poñer ningún tipo de impedimento e poder levar a festa como se fixe toda a vida. Non é unha cousa, unha ocurrencia por parte deste goberno, sino que nos ven dada pola obligación imposta por parte da Dirección de Portos dende a Xunta de Galicia. O sea, sanción tras sanción fai que teñamos que cambiar isto. Non podemos permitir que os veciños de Ribeira podan verse limitados noutros servicios, por exemplo, que as cantidades que se están pagando por esta ocupación poderíamos dotar algunha zona incluso de alcantarillado. Lamenta que dende que houbo cambio político no goberno municipal se estén a poñer trabas e a dificultar que as festas do verán se celebren como se viña facendo a toda agora. A única reacción posible é mover a festa, non temos máis opción. E dada a confección urbanística de Ribeira, tampouco temos moita máis solución que traela hacia un pouco máis hacia dentro do Malecón. Algo que tamén afectará os postos de venda ambulantes e as tómbolas. O que estamos tratando cos feirantes, porque todavía non é unha decisión definitiva, é a reubicación, precisamente por eso, porque os espacios que ocupan cada unha delas teñen os seus inconvenientes, porque non é mover unha caixa de zapatos que acollo aquí a poño no outro lado, senón que aquí hai que mover determinadas cousas, se sea mobiliario urbano como farolas ou bancos, que habería que mover a través de obras, ou, por exemplo, se fixe un parterre cunha serie de palmeras no centro que imposibilita bastante a instalación de algunhas atraccións, entón hai que recolocar e hai que mirar todo correctamente. Apunta que están as negociacións abertas e non hai aínda nada acordado, polo que agardan poder chegar a un punto en común pronto. No caso de facerse efectivo este cambio para colocar as atraccións no Malecón, o tráfico pasaría pola zona portuaria. Se negociaron cos feirantes outro tipo de ubicacións, eles non teñen ningunha intención nin de moverse, nin de recolocarse noutras ubicacións, cousa que é entendible. Ademais, a ubicación de Ribeira, tanto en hostelería, por exemplo, está toda a hostelería de Ribeira mira cara ao mar. Se o moveramos, por exemplo, hacia esta zona de Besadas, que xa digo, non entra dentro dos plans, sería impensable. Creo que aquí teríamos dous, faríamos un prexuízo económico a todos os hosteleiros de Ribeira que non entra na cabeza. De todas formas, aínda que pareza que se prexudica aos veciños de Malecón, ao trasladalo, se libera todo o aparcamento que queda dentro da zona portuaria, que sigue sendo hasta o día de hoxe, mentras Portos non o corte, non o cortou nunca, permitiría aumentar o aparcamento. Idea que parece colle enteiros para mudar a localización das atraccións das festas do verán de Ribeira.